O centro urbano da vila de Foz mellorará substancialmente a súa imaxe e saneamento nos vindeiros 3 meses, grazas ao convenio de colaboración que veñen de asinar o presidente da Deputación, José Tomé, e o alcalde de Foz, Francisco Cajoto. En total, a institución provincial achegará 115.000 euros que permitirán mellorar o firme e repintar, así como repor as beirarrúas e o bordo da rúa na marxe dereita. Aproveitando a intervención, tamén se substituirá a bella rede de abastecemento retirando os colectores antigos e instalando unha nova rede de alta densidade. O presidente marcou a iniciativa na cooperación intensa e continua que manteñen desde a institución con todos os concellos para ofrecer máis e mellores servizos aos seus veciños e veciñas. Neste caso, sinalou José Tomé que esta actuación que financia na súa totalidade a Deputación de Lugo encaixa plenamente co modelo de concello polo que aposta o alcalde de Foz, Francisco Cajoto, e o seu equipo de goberno de facer de Foz un lugar máis moderno, seguro e pensado para o benestar da xente.